Despois de meses reclamando o PSDG, PSOE de Compostela, o grupo municipal que tivéramos unha reunión de voceiros, unha xunta de voceiros, por fin hoxe tivemos unha convocatoria de parte do señor alcalde que convocou por fin, insisto, a esa reunión de voceiros a unha e media da tarde. Eh, nos entendemos que a reunión era necesaria, pero que, dende logo, chega tarde. Chega tarde porque, insisto, levamos meses pedindo. ¿no? Deu a información que a todo momento se podía dar, por mor da da situación do segredo do sumario, como é lóxico,